tú. Que tal? Moi bons días a todos. Moitas gracias e benvidos a unha nova edición de Foro La Región. Bos días e benvidos. Estamos hoxe nun espacio absolutamente singular que ten e moito que ver o que nos convoca precisamente hoxe. Vixencia e legado de don Ramón Outero Pedrallo, diálogo e reflexión contemporánea. Ese é o título desta mesa redonda, ou polo menos deste acto cultural e lúdico, tamén divulgativo, sobre a figura de don Ramón, coincidindo efectivamente co ano oteriano, coincidindo efectivamente con ese 50 aniversario do seu pasamento. Vamos a abordar durante os próximos minutos diferentes perspectivas e diferentes ángulos da personalidade de don Ramón Outero Pedrallo. Vasta, poliédrica, en definitiva, con moitos ángulos, algún deles, evidentemente, unha figura inabordable en tan só unhas mesas redondas como as que temos previsto hoxe, pero sí nos van ofrecer diferentes puntos de vista sobre a súa personalidade. Benvidos, estamos nun espacio absolutamente singular, como decía hai tan só uns momentos, estamos no Instituto Outero Pedrallo. Tiña que chamarse efectivamente Outero Pedrallo, un dos máis egrexios alumnos deste centro, inaugurado alá polo ano 1896, que sufriu e de que maneira alá polo ano 1927 un cruento incendio, pero foi quen de rexurdir das súas propias cinzas e agora, en pleno ano 2026, ofrece este aspecto maravilloso. Desde o cal lle falamos. Vamos a abordar, a través de dúas mesas redondas, como decía antes, diferentes perspectivas da personalidade de don Ramón. A primeira delas vai a estar protagonizada polas persoas que me acompañan xa aquí agora mesmo neste estrado e que van a dar diferentes perspectivas sobre don Ramón gráfico e camiñante. Logo teremos unha segunda mesa redonda, logo dunha pequena pausa para o café, para abordar don Ramón, epistológrafo, orador e articulista. Pero estamos diante tamén dun acto institucional e procede saudar as persoas que representan as institucións e que hoxe nos acompañan aquí no Instituto Outero Pedrallo. Vamos a xeito de saúdo, en primer lugar, citar aquí neste García Gómez, que é secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, quen lle pedimos que nos acompañe aquí e que dé unhas verbas de saludación. Don Valentín, cando vostede queira. Moitas gracias.
Pois moi bo día a todos e a todas nesta apertura de un foro. Abrir un foro sempre é algo especialmente significativo e emocionante para alguén que se dedica á xestión cultural, máis concretamente á xestión da nosa lingua, da nosa literatura, e facelo máis por máis neste Paranifo, neste templo do saber que leva o nome dun dos grandes titáns da nosa cultura. É imposible entender a cultura galega sin Otero Pedraio, é imposible entender a Otero Pedraio sin entender a Ourense, sin entender o cerne da ourensanía que aquí reside. Por iso, quero felicitar ao director, ao presidente de toda a corporación e do Foro La Región. La Región, unha vez máis, demostra a altura de miras a hora de potenciar o que foi un dos seus articulistas de máis sona e históricamente máis relevantes, non? As columnas do Otero Pedraio, as súas referencias sempre ao Ourense antigo, a historia de Galicia pensada e concebida desde Ourense, a importancia da paisaxe, vai ser todo analizado aquí, o do Ramón Camiñante, o do Ramón que vai pisando o territorio que como xeógrafo ten que describir. Se Fontán lle puxo cara á nosa patria describindo esa carta xeométrica histórica que na describe sobre o papel, é don Ramón Otero Pedraio, cunha mestría impresionante. Por iso, a confluencia de Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia, a Deputación de Ourense, todas as marcas comerciais que apoian esta iniciativa, a Fundación Otero Pedraio, que de Amoeiro, da casa que rexe a Casa de Trasalba, é importantísimo e por iso temos que agradecer dende a Xunta de Galicia pois que a región tivese esta iniciativa para que, grazas aos medios de comunicación fagamos, se cabe do Otero Pedraio alguén máis grande. E moi especialmente a última mensaxe é para os alumnos e alumnas deste centro que hoxe nos acolle tamén, como sempre, con esta misión hospitalaria que ten. Aproveitade esta ocasión, porque é un luxo ter no centro educativo onde un estuda o bacharelato pois este nivel de especialización nun dos grandes, como digo, do noso país, nun dos grandes do Otero Pedraio. Vós sodes os da Galicia do futuro. O pasado estuvo en Otero Pedraio, o presente pode estar nos que estamos hoxe aquí, pero o futuro, ese xa está nas vosas mans. Vós sodes os que tedes que ocuparvos de levar Galicia hacia eses anos tan maravillosos que lle esperan pola vosa iniciativa para construir esa Galicia bonita, esa Galicia eterna, que foi a que soñou Otero Pedraio hoxe, dende este templo do saber, como digo, está nas vosas posibilidades. Parabéns pola iniciativa, de verdade que todas estas sesións que vai desenvolver a región no ano ateriano sexan fructíferas, que seguro que así o van a ser, e que nos ensinen a aprender todos os días un pouco e máis, como digo, dese gran sabio que foi don Ramón Otero Pedraio e que soñou cunha Galicia mellor, que son as que nós temos que construir. Moitas grazas e moi bo día. Moitas gracias, director. Moitas gracias. Turno ahora para don Rosendo Luis Fernández, deputado de Relacións Institucionais da Deputación de Ourense. Señor Fernández, cando vostede queira. Moitas gracias. Bueno, pois saudable día, distinguidas señoras e señores. Para min, como representante institucional da Diputación, poder estar en este foro da región e dirixirme a todos vós, sobre todo cando se ve tanta xente nova o noso futuro. Non hai cousas vellas nin novas, hai soamente cousas vivas e mortas. E non as determina a idade, senón o sopro interior que as anima. Otero Pedraio, ensaio histórico sobre a cultura galega 1930. Efectivamente, a min me honra participar. Pensei que tiña que participar ás 13:40, como estaba aí do estadillo. Vin correndo, para algo valen facer medias maratóns, parece que me levou 5 minutos. Tiña que estar, porque a vixencia legado de don Ramón Otero Pedraio, unha figura imprescindible que é para comprender, para que comprendamos todos, non só a cultura galega, senón tamén a identidade profunda da nosa provincia de Ourense. Por lo tanto, non é casualidade que este acto se celebra aquí, no IES Otero Pedraio, nin tampouco que o programa reúna tantas voces procedentes de distintos ámbitos, esa do académico, do xornalístico, do cultural e incluso do político, porque iso é precisamente o que era, o que foi don Ramón Otero Pedraio, un intelectual completo, un home de pensamento, un home de acción, capaz de conexionar, de conectar ca literatura, a xeografía, a política, a educación,
o compromiso ca súa terra. En definitiva, un humanista. E desde a Diputación de Ourense consideramos que don Ramón Otero Pedrallo representa unha das expresións máis elevadas do compromiso ca nosa provincia, con Ourense, cunha visión que trascendeu o seu tempo e continúa inspirándose hoxe tamén. Otero Pedrallo foi, ante todo, un gran defensor do territorio. Comprendeu como poucos a riqueza paisaxística, cultural, humana de Galicia. As súas obras, os seus estudos e as súas intervencións públicas foron sempre un exercicio de amor pola terra e de reivindicación das súas potencialidades. Foi tamén un pedagogo, un mestre, un home que creou na educación como ferramenta de transformación social. Hoxe, neste centro educativo que leva o seu nome, esta mensaxe cobra máis sentido ca nunca. Para a Diputación de Ourense, o ano oteriano, grazas, presidente do Parlamento de Galicia, por declarar unánimemente ano oteriano, creo que foi o 17 de decembro de 2025, e unha oportunidade sobre todo para a xente máis nova, para reivindicar valores que hoxe seguen sendo fundamentais. O coñecemento do territorio, a defensa da cultura propia, o compromiso ca lingua galega, a importancia da educación, a visión de futuro baseada na identidade. Estes son valores a potenciar. Don Ramón ensinounos que non hai progreso sin raíces, que non hai futuro sin coñecer o pasado. Eu acostumo a dicir, non hai un hoxe sin un onte, e que non hai territorio vivo se non hai cultura. Polo tanto, desde a Diputación queremos reafirmar o noso compromiso ca difusión do legado de don Ramón Otero Pedrallo, porque perseverar a súa memoria e tamén defender a identidade da nosa provincia e proxetala cara ao futuro. Unha cuestión, porque creo que me estou pasando de tempo. A finais do ano 1975, quero proclamar estas anécdotas moi significativas, Víctor Freixanes tivo a honra, así o describe Víctor, de facerlle unha entrevista a don Ramón. Parece ser que era a primeira entrevista que facía Víctor Freixanes, na súa casa, como saben, na Rúa da Paz. Para o seu primeiro libro, titulado Unha dúcia de galegos, a entrevista titulouna Memoria de todas as cousas. En certa maneira, era a crónica do século dende os derradeiros anos do século XIX e as lembranzas que tiña o neno da aldea ata aqueles días finales da ditadura. Tiña don Ramón 87 anos. Andaba xa algo fatigado, na que falecería un ano despois, en abril de 1976. Pero a anécdota e remato e ademais quero nomealo aquí, de don Xesús Alonso Montero, falecido hai uns meses. Eu lle oín. Hai moitas versións do que aconteceu. Era abril de 1975 e aterriza, entrecomillado, o último ministro franquista de Educación, don Cruz Martínez Esteruelas. Eu non sei se Esteruelas sabía de don Ramón ou o gobernador civil daquela lle dixo quen era don Ramón, que don Ramón estaba xa na cama, encamado, porque uns días antes parece ser que había caído da bañeira e tiña unha fisura costal. Estaba da cama. Pero o ministro quería visitar a don Ramón. Entonces, dixerio, cuidado, primeiro hai que falar con don Ramón, trasladaronlle a don Ramón o interés que tiña o ministro e dixe, sí, que veña. E foi o ministro. O ministro entra da Rúa da Paz, da cama da Rúa da Paz, esténdelle a man a don Ramón, e don Ramón, inda cos poucas forzas que tiña, asómase e dice, salven el griego. Pero o ministro entendeu Zorba el griego, que era a película que estaba de moda. Entonces o ministro dille ao gobernador civil, oiga, pero tamén é cinéfilo, eh? No. Le acaba de dicir que salven el griego, porque o griego, as humanidades, como ocurre ainda hoxe, están en deterioro, non a consideraban,
e don Ramón ainda fixo un último servicio estando da cama. Había que salvar as humanidades. Eso era don Ramón e eso queremos que o futuro, esta xente nova, o sepa, que xa pensaba das humanidades. Este ano teriano, señoras e señores, que sirva para seguir profundizando no seu pensamento e para que as novas xeracións descubran a un dos grandes referentes da nosa cultura, don Ramón Otero Pedracho. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Ahora sí, vamos xa ao par de mesas redondas que temos organizados neste foro. A primeira delas, lembren o título, don Ramón, gráfico e camiñante, con especial abordaxe da Guía de Galicia, dado que durante este ano 2026, ano teriano, tamén se conmemora os 100 anos da súa publicación. E a quen vamos a escoitar nesta primeira entrega? Pois a Pablo Sánchez Ferro, que é director do Arquivo Histórico Provincial de Ourense. Como estás, Pablo? Encantado. Hola, día. Estamos tamén con Daniel Lorenzo Valdivieso, que é o director do IES Otero Pedrallo, a casa que nos acolle, exerce como anfitrión. Como estás, director? Moi ben e benvidos. Encantado. E decía Rosendo, bueno, a Sabia Nova que está toda aquí, Sabia Nova tamén está no estrado. Isto é efectivamente un orgullo poder saludar tamén a Nerea Rodríguez Andrade, que foi alumna do IES Otero Pedrallo e que foi premiada pola Fundación por un traballo precisamente sobre a figura de don Ramón no ano 2024, se non me equivoco. É así, Nerea? Benvida e moitas gracias. Bueno, vamos a escoitar as primeiras, o sea, as intervencións programadas. Turno para Pablo, cando queiras, Pablo, escoitamos. Sí, hola, bueno, bo día a todos, autoridades, as miñas donas, os meus señores, agradecerles a súa presenza neste acto. Quero aclarar que eu teño papéis porque a mí me dixeron que era unha mesa redonda, e eu teño o costume académico de que unha mesa redonda é cunha mesa ampla, entón fixen un pequeno testiño, entón, bueno, vou dirixirme a vostedes, pero vou ler un pouco o que eu fixen. Bueno, teño a fortuna de que Nerea Peis co que, bueno, quedamos un pouco igualados. Entón, nada, agradecese a súa presenza neste acto destinado a facer unha xusta homenaxe a don Ramón Otero Pedrallo nos 50 a cabo de ano. Non cabe dúbida que hai poucos lugares, como dixo Antonio, máis acaídos para esta homenaxe. Este instituto para facer presente ao patriarca das letras galegas. Se había unha dificultade, ahora hai dúas. Sí, bueno, pois nada, agora pode haber unha terceira. máis difícil para pasar a páxina. Entón, bueno, é o castigo por traer os papéis, non? Vale. Basta con invocar o nome deste instituto para facer presente o patriarca das letras galegas, pois sé que no bautiza en merecido recoñecemento pola súa valía e o vínculo, non, que tivo con el. Eu sinto-me moi honrado pola confianza que o presidente da Fundación Otero Pedrallo... Perdona, Pablo, a risco de que me despidan. Vengo a Tril, porque se non vai a ser unha tortura para ti. Entonces, con permiso, podes vir ao Atril e así estás máis cómodo e non tens que suxetar o micrófono inalámbrico. Perdón por estos imponderables. No, nada. Dignos da tele, que estos son cosas del directo. Porque, bueno, o Atril dame xa, digamos, o prestixio da autoridade, agradezo, e entón así xa estou máis cómodo, podo ler con máis tranquilidade. Creo que tamén vai gañar o público, non? Bueno, eu dicía que síntome moi honrado pola confianza que o presidente da Fundación Otero Pedrallo, José Eduardo López Pereira, aquí presente, que despois lles falará noutra mesa, e Maribel Urteño, a xornalista da región, coordinadora desta xornada xunto a él, depositaron en min para participarlles a miña particular, e recoñezo que limitada, pois non son especialista nela, lectura dun dos traballos que, como di Patricia Aras Chachero, secretaria da Fundación Otero Pedrallo, que despois estará tamén con vostedes, que máis sona lle daría a Otero en toda España. Cúmpreme hoxe invocar na nosa lembranza esa obra capital do ilustre patriarca de letras galegas. Trátase da súa magnífica Guía de Galicia, que neste ano cumpre o seu centenario cunhas excelentes constantes vitais. Creo que calquera dos que coñecen a obra, aínda que só sexa de perfil, poden afirmar que goza dunha vitalidade envidiable. Nun artigo recente, en La Voz de Galicia, Malores Villanueva pone en valor a actualidade do libro ao afirmar que un século despois esta xoia de Ramón Otero Pedrallo lese como quen percorre o país a pé, paso a paso, cada vez con ollos novos, descubrindo o mapa íntimo da nosa identidade.
A Guía de Galicia foi publicada naquel ano 1926. Otero era daquela profesor no Instituto Provincial de Ourense. Estaba nun momento de intensa produción intelectual, tanto literaria como de investigación. En agosto dese ano publica na revista Nos uns fragmentos da obra literaria europea de maior vanguarda non só no momento, senón na actualidade. Trátase do Ulises do autor irlandés James Joyce. Tamén publica O Purgatorio de Don Ramiro, un relato de ambiente misterioso e de ultratumba. A Guía de Galicia foi publicada na prestixiosa editorial Espasa Galpe. Debe entenderse no contexto de aparición do fenómeno do turismo. É moi posible que tivese, segundo indican Santiago Lamas e Alfonso Mato, a influencia da guía alemana Baedeker de España e Portugal, aparecida no ano 1898, reeditada no ano 1914 e a terceira edición en francés no ano 1920. Otero era bo coñecedor desa lingua. Nesa guía proporcionábanse itinerarios de ferrocarril, horarios, precios e información de autobuses e dilixencias do territorio galego. Tamén informaba de hotéis, cafés, coches de punto e pousadas, mas eran informacións limitadas. Segundo Lamas e Mato, hai que supoñer que a guía de Otero, ademais de intentar ofrecer unha visión do corpo e da alma de Galicia, afastada dos tópicos que daquela lle vendían os turistas, quiso arranxar a cativa información que suministraba a Baedeker. Antes da aparición da guía de Otero había outras, pero eran moi limitadas. A guía de Otero expresa no seu título que vai ocuparse da xeografía, historia, vida económica, literatura e arte, itinerarios completos por ferrocarril e estrada. A obra asiña alcanzaría un prestixio perenne do que hoxe somos eco. A valoración positiva desde o primeiro momento a podemos deducir dunha carta que Sebastián Martínez Risco, amigo e compañeiro galeguista un ano menor que Otero, lle enviou nese mesmo ano, 1926, en apariencia tras recibir a guía como agasallo do propio autor. O 16 de outubro, Martínez Risco escribe desde Puebla de Sanabria, onde estaba destinado como xuíz de primeira instancia. A misiva foi escrita en castelán. Nada raro daquela, pois era común certa tenancia entre ese idioma e o galego. Nela dicía Otero o seguinte: mi querido y buen amigo, con verdadero deleite he repasado, y aquí mete un paréntesis, la lectura copiosa y condensada a un tiempo. Aconsejaría tenerla como los breviarios, siempre al alcance de la mano. Toda acertadísima guía de Galicia. Digo acertadísima, calificándola en una porción de sentidos, de perfección, de necesidad, de oportunidad y, sobre todo, de utilidad. En fin, has facilitado a los gallegos un espejo y a los peregrinos un callado, prendas espirituales que, tratándose como se trata de la revelación geográfica y cultural de Galicia, eres tú muy digno de ofrecerle. A carta de Martínez Risco danos unha interesante valoración da obra de Otero, o decir que será moi buena lección de galleguismo. Otero Pedrallo sempre estivo permeado polo compromiso coa nosa cultura, toda a súa obra. Hai que considerar que Ulises Bressán foi intelectual herdeiro da corrente romántica do século XIX, que inicia esa identificación de Galicia como nación cultura, na que a historia, desde principalmente Murguía, ten un papel definitorio esencial. A xeración nosa que pertence a Otero foi continuadora desa idea e se ben vai se completando con outros aspectos. A guía de Otero é esencial na configuración dunha imaxe máis completa de Galicia, ademais da historia que é unha materia contemplada nela, a xeografía, a arte e a literatura cobran un protagonismo esencial na definición da psicología del país, cito a Otero. Se ben o propósito inicial foi, cito outra vez textualmente Otero, inspirado por el ambicioso deseo de ser el amigo y camarada del viajero que llega a Galicia con el espíritu abierto a las bellezas naturales y artísticas, a las realidades presentes y pasadas. Coa lectura detida do libro, decatámonos de que este era máis ambicioso ao deslizar a cada paso rasgos da idiosincrasia cultural galega que exceden o meramente descriptivo para encadrenarse no terreo da adxetivación, onde xa atepamos o latexo, e aquí cito a Otero, dos eternos anhelos del alma gallega. Poñamos algún exemplo.
Ao falar da vexetación, concretamente a do castaño, Otero desenvolve os matices habituais da súa elocuente pluma. Así nos di: el castaño ha desaparecido en regiones enteras, pomposo y solemne, da una impresión triunfante de belleza, como el roble enseña la energía y la persistencia. Noutro momento, ao falar do campesiño galego fai un retrato claramente emotivo do mesmo. El campesino gallego trabaja siempre cerca de su morada, es propietario celoso y cariñoso, y dentro del pequeño lugar construye su casa independientemente con su tierra alrededor, aunque cerca de las otras. No habita en casas arrendadas, fabrica la suya en cuanto y como puede, de piedra que él mismo arranca, porque todos los gallegos tienen aptitudes para la cantería y aman y miman la hermosa roca granítica. Outro exemplo deste intento de transmitir rasgos da identidade galega atopámolo nun manifesto que xa expresaba Murguía respecto á cultura céltica. Los celtas son una raza perfectamente histórica. Como Bretaña, Irlanda, Cornualles, en Galicia, una tierra esencialmente céltica en espírito. Na descripción de Santiago de Compostela, Otero desprega o seu talento sen parangón para aprender as esencias de Galicia. Santiago de Compostela, antigua ciudad de excepcional prestigio artístico e histórico, centro de una región extensa y poblada, metrópoli espiritual de Galicia. Continúa engadiendo matices emotivos. La metrópoli histórica y sentimental de Galicia es, como Venecia, una ciudad desconocida en los tiempos antiguos y nacida y forjada con caracteres especialísimos de universalidad al calor de la emoción religiosa situada por el descubrimiento del sepulcro apostólico. Os exemplos espállanse por todo o libro. Otero procura, con pinceladas impresionistas para toda a guía, aproximar ao lector á personalidade de Galicia. Se ben o autor considera que non é posible fixala dun xeito definitivo mediante palabras. Permítame leles un extenso parágrafo do prólogo de indublável beleza literaria. Galicia posee una singular e inconfundible personalidad muy diferente de la propia de otras tierras también montañosas, verdes y marítimas. A la primera visión del paisaje gallego, desde la ventanilla del tren o la cubierta del buque, siente el viajero una impresión única, una sugestión que nace de la combinación de los elementos del paisaje y del trabajo humano. Surge el tema esencial del país en todas las formas naturales y humanas, desde la fisonomía de una casa aldeana hasta la ornamentación de una catedral, desde el modo como inicia un campesino su charla hasta la poesía de Pondal o Rosalía, hasta las páginas castellanas donde Valle Inclán o la señora Pardo dejan correr libremente la fuente eterna inspiradora de la raza. Pero no es fácil definir ese tema presente y vivo en todo momento. Hay cosas, las más hondas, afectivas, eternas, que no aciertan a expresar concretamente aún los altos maestros de la palabra, y son, sin embargo, percibidas para todo espíritu sensitivo. El alma de Galicia no se esconde a quien la busca con amor y sinceridad, pero es tímida, saudosa, nostálgica. No gusta de exhibirse en las ciudades modernas, en los hoteles elegantes. Hay que buscarla en los valles decorados por las viñas, en las aldeas idealizadas por los cruceros seculares, en las costas bravas, entre la fuerza eterna del mar y la energía también eterna de los pescadores, valientes y sencillos. Bajo la sombra de los pórticos románicos, en todos los lugares donde la vida hace un alto para dejar oír un momento la palpitación de la raza. Nestas palabras atopamos implícita a visión xeográfica de Otero Pedrallo, unha visión esencial que engade o espazo ao devir histórico na configuración da identidade galega. Así vemos que, como sinalou o profesor Augusto Pérez Alberti, gran coñecedor da obra xeográfica de Otero, para este, a interacción entre o ser humano e o medio natural configura a paisaxe que podemos entender como a concreción perceptible coa mirada do rostro de Galicia. No ano 1958, Xaime Isla Couto considera a guía de Otero como a quinta esencia de Galicia que nos seus tempos de bachiller permitiu a súa xeración o entendemento de ser a figura de Galicia. A primeira edición esgotouse pronto. Despois saíron moitas outras. Na segunda, de 1945, fixo unha reconfiguración da estrutura e dos contidos
foi engadindo planos e distintos materiais ao longo do tempo. Ao longo do século XX, tivo varias que falan dunha valoración moi positiva por parte dos lectores, o que parece que permite considerarla como o primeiro supervendas de Galicia. Na última entrevista que Otero Pedrallo concedeu a finais do ano 1975, antes da súa morte á xornalista Maribel Outeriño, el xa dicía que era o primeiro que publiquei foi a Guía de Galicia, a miña guía xa leva 4 ou 5 edicións. A quinta edición, en realidade, sería o mercado algo despois da súa morte. Sería no ano 1980 cando a Editorial Galaxia publicase. A crítica que nese mesmo ano fixo Salvador Lorenzana, e con isto xa vou rematando, na revista Grial da Guía, permítenos apreciar a alta consideración que a obra tiña daquela. Folleamos unha vez máis nesta súa quinta edición actualizada nos seus datos a bella Guía de Galicia de Otero Pedrallo. O autor arrinca da paisaxe a finura da súa pluma, e convirte en himno sonoro de Paz Labrega. O esquema xeoespiritual de Galicia está aquí nesta obra. Por todos os caminos galegos andivo o escritor, verquendo unha poesía misteriosa na procura do seu espírito. A guía ven ser como mapa poético da alma galega, como a concreción inspirada da súa xeohistoria sustancial. Sen máis, quero comentarles que, como iniciativa, este ano a Fundación Otero Pedrallo está facendo unha publicación no seu Facebook das guías de Galicia das persoas que as temos e que podedes ver para facerle unha homenaxe a Otero Pedrallo. E máis nada, esta é unha pequena panorámica sobre a guía de Galicia. Gracias. Unha pequena pregunta que faremos tamén ao resto dos convidados. Hoxe, por sorte, maioritariamente neste Paraninfo hai moitos rapaces e rapazas novas, moi xóvenes. Pablo, que lle dirías a toda esta xente da xeración digital que para achegarse, para que se enamoren da publicación, da Guía de Galicia, para que, se metan precisamente nesas esquinas galegas que tamén definiu Ramón Otero Pedrallo? É certo que o mundo digital é moito máis dinámico, pero a Guía de Galicia de Otero é verdadeiramente perenne. Podedes ollar unha parte, non necesariamente toda, e apreciar como moitas das cousas que el dicía permanecen na nosa cultura. Ten unha parte xeográfica inicial máis complexa, pero que non ten por que verse, pero despois é moi interesante como vai facendo os itinerarios e dando pinceladas de todo o territorio galego cunha especie de mapa sentimental que eu creo que é perceptible para calquera xeración. Perfecto, moitas gracias, Pablo. Seguimos. Turno agora para Lorenzo Valdivieso, director do Instituto Otero Pedrallo de Ourense. Como estás, director? Un placer e escoitamos tamén a túa disertación. Moi ben, eu realmente prácticamente vou actuar como introductor da intervención da nosa exalumna e quero poñer o seu traballo no contexto do que é este centro. Evidentemente, como saben, dentro do respecto ás leyes educativas estatais e autonómicas, os centros educativos temos certa autonomía que debe ser usada para adaptarse ás circunstancias propias de cada centro. Evidentemente, as circunstancias propias deste centro son moi diferentes á da maioría dos centros educativos de Galicia e a vista está nesta magnífica historia arquitectónica que nos recibe hoxe e tamén a vista está no Museo Pedagóxico que temos, pero tamén na herdanza que xente como, en primeiro lugar, don Ramón foi deixando na nosa historia. Nese contexto hai un proxecto educativo de excelencia no bacharelato que se chama STEMBAC, onde o alumnado en estreita relación cas universidades galegas pois fan proxectos de investigación. Proxectos de investigación que nos consideramos que deberíamos aproveitar as nosas capacidades, a nosa historia e os nosos materiais para leválos a cabo. Nese sentido, fai 4 anos empezamos ese STEMBAC con 2 proxectos directamente relacionados cas figuras de Otero Pedrallo.
Unha delas o fixo Lucía Vázquez, que é unha rapaza que agora mesmo está estudiando Filoloxía Galega e non pudo estar aquí, que fixo un traballo sobre a paisaxe no poemario Boca Ribeira, e que non vou falar moito dela hora porque vou aproveitar ese traballo para contestar a pregunta. Se me faz a mesma pregunta que a él, vouche a contestar relacionando con ese traballo. Poche facer esa ou calquera outra. Posiblemente se xa calquera outra. Pois é calquera outra. Pero bueno, sobre eso tamén poderemos falar. Aproveito para falar do traballo de Lucía. Falabas da digitalización e da tal. Entón, ese traballo inicialmente estaba pensado facer sobre un traballo sobre a Carta Xeométrica de Galicia. E finalmente ela, que tuvo a inspiración de estudiar Filoloxía Galega, pois quiso facer algo máis literario. Entón, fixemos unha mestura entre o poemario Boca Ribeira, que é un poemario, unhas referencias paisaxísticas preciosas nos arredores da casa de Don Ramón, e a paisaxe actual. Entón, nese sentido, a Carta Xeométrica de Galicia tamén nos axudou a xeolocalizar os lugares, pero fixemos unha análise de como estaba a paisaxe reflectida no poemario e como está na actualidade. Fixemos unha visita in situ, tamén veu aquí Nerea con nós, e realmente o cambio foi brutal, da época do Otero Pedrallo e da época da Guía de Galicia a actual, non? De feito, recordábamos antes co presidente da Fundación como na propia defensa dese proxecto, pois a nena emocionouse vendo non é a palabra decadencia, non, senón a degradación da paisaxe nos últimos 50 anos. Iso con relación ao traballo de Lucía. Outro traballo, pois, tuvo outro carácter totalmente diferente e o que nos vai a presentar Nerea. Foi un traballo coral de Nerea, de Celia e de Lidia, que non pode estar hoxe con nós porque Lidia agora está estudiando nos Estados Unidos e Celia en Santiago, e hoxe tiña un examen e non puido estar, pero Nerea vai no defender maravillosamente ben a pesar dos seus nervos, porque non ten por que estar nerviosa. Bueno, ese traballo consistiu en que durante 2 anos estas nenas estuveron baixando o arquivo que temos neste centro, que é un arquivo máis que centenario, e decidiron que o objetivo da súa investigación era ver cal foi o paso de Ramón Otero Pedrallo como alumno neste centro. E para elo, pois, botaron moitísimas horas nos baixos deste edificio onde está alosado o arquivo e vaciaron absolutamente todos os documentos que puderan ter algún tipo de relación con Don Ramón. E chegaron os descubrimentos, os coñecementos e as conclusións que vai expor Nerea. Director, ten un punto máis dirixir este centro? Falaba tamén antes con José Eduardo. Para min, ser o director do Otero Pedrallo é a maior honra que pode ter un docente ourensán. En un momento como actual, no que a administración educativa cada vez ten máis dificultades para atopar directores que queran ser directores, e que non me extraña en absoluto, ademais, que se así, direilles que eu, personalmente, non dirixiré ningún outro centro, ou polo menos non me presentaré voluntario para facelo, pero que te ofrece o Otero Pedrallo é algo, a vista de todos nos está. E xa vos digo, é tanta honra que a veces nin mo creo. Cando me presentan como director do Otero Pedrallo, a miña primeira sensación é de que están falando de outra persona, porque é un honor tan grande que a veces penso que non son mercente dele. Mira, e os ourensáns temos coñecemento, temos constancia de que prácticamente aquí está musealizada a cultura e a educación do último século. Nós intentamos que así sexa. O primeiro que fixemos, non foi o primeiro que fixemos, pero unha das cousas que fixemos nos primeiros anos do noso mandato foi cambiar as normas de organización do centro para que quede por escrito que, independentemente de quen sexa a dirección do centro, pois o patrimonio que nos atesoramos tense que por o servicio da ciudadanía. E non só este Paraninfo, que, como saben vostedes, está sendo empregado prácticamente semanalmente para actividades culturais de todo tipo, senón tamén o museo. Este centro ten un museo pedagóxico dende fai máis de 20 anos, gracias ao traballo de décadas de outros docentes, primeiro de traballos de séculos
de antigos directores e de profesores que foron acopiando un material pedagóxico absolutamente magnífico, traído na súa maioría dos centros naquel momento punteiros, como era París ou como era Berlín. Todo iso se foi acumulando e ao longo de moitísimas décadas, aquí está un antigo compañeiro noso que é un dos responsables que iso así pasara, pois non se perdeu ningún dese material. E a partir de fineiros dos anos 90, unha serie de profesores decidiron museizalo, levando un traballo moi importante e convertindo este centro nunha das seccións do MUPEGA, do Museo Pedagóxico de Galicia. Estuvo nunhas salas perfectamente museizadas, na planta baixa deste centro, pero que quizá esas salas estaban pensadas para ter unha persona sempre para abrir e ensinar, e esa persona obviamente non temos os recursos para facelo. Pois chegou o confinamento, decidimos que necesitábamos espacio, e nunha decisión arriscada decidimos sacar o museo desas salas, esas salas aproveitalas para facer un novo aula e museizar o instituto completamente, de tal maneira que o museo está integrado na arquitectura do centro. E toda a cidadanía ourensana desde aquel momento, eu creo que ten moito máis acceso a él que antes. Aí quería ir, xa para rematar, que pase por diante do edificio calquera de Ourense ou de fora, é coñecedor, que era o que comentaba antes, era coñecedor de que se pode dar un paso máis, se pode vir aquí, pode entrar, home, evidentemente non pode ver este espacio no que nos acolle hoxe, e isto sabe a maioría da... Iso intentamos que o sepan, está na página web, temoslo falado ca Concellería de Turismo, salimos moitísimas veces en prensa, e nada, cun correo electrónico que nos manden para a visita en grupo ou individualmente, cando queira, calquer cidadán está invitado a visitarnos. Perfecto, Daniel. Este aplauso é para vostede. Bueno, aplaudiron. Estou mirando, aplaudiron todos os alumnos. Sí. Aplaudiron todos os alumnos. Como non pode ser de outro xeito. Exactamente. Como é de lei. Vamos a facer as cousas un poquinho ao revés, antes de que lle botes un grolo. Vamos a facer as cousas ao revés, independentemente de que eu intente despois sacarlle os nervios a Nerea, pois pídoche que sexas ti quen presentes a Nerea fora da frialdade, de decir dúas ou tres xeralidades que era as que iba a decir eu. Pois Nerea Rodríguez é unha exalumna do Otero Pedrallo, pasou aquí toda a súa ensinanza secundaria, de primeiro a cuarto, e despois primeiro e segundo bacharelato. Foi unha alumna moi boa a nivel académico, pero especialmente a nivel humano. Participou neste proxecto ca mellor das vontades e ademais está entusiasmada, en canto a chamei para que viñera aquí, mostrou o seu entusiasmo, estuvemos reunidos outro día para facelo, para facer unha pequena preparación da presentación, e está nerviosa, pero sin ningún motivo, xa que... Estás nerviosa, Nerea? Un poquinho. Por qué? Home, isto non o fago todos os días. Pero eu fago con moita frecuencia, tamén me poño nervioso, Pois entón, a Entonces, pregunta... claro, xa somos dous nerviosos. Bueno, pues seguro que entre dous nerviosos nos vamos a entender perfectamente. Seguro que sí. Bueno, cando queiras, escoitámoste con moita atención. Vale, como ben dixo Daniel, nos este proxecto fixemos no STEMBAC. Un STEMBAC nun instituto como Ramón Otero Pedrallo non ten sentido implementalo sen ter en conta a historia e as características cas que contamos neste centro, xa que é un centro educativo histórico, que ten museo, como ben dixo Daniel, ten un arquivo que está catalogado, guardado por anos, o cal tivemos que abrir, estudiar, ler un montón de actas, libros e nomes, onde nos dimos conta que destacadas figuras de intelectualidade galega estiveron aquí, xa fora como directores, profesores, alumnos. Moitos pasaron por aquí, membros do Cenáculo Ourensán, que posteriormente formarían o Grupo Nós, o escritor e xornalista Eduardo Blanco Amor, o arqueólogo e numismático Marcelo Macías, entre moitos outros. Entón, esta historia que está nos libros tamén se foi presente nos muros desta institución, na que nós estamos hoxe. Grazas ao labor de conservación durante décadas que levaron a cabo os diferentes docentes que pasaron por aquí. A mellor colección de materiais pedagóxicos do Centro Histórico Galego é o que temos aquí, o cal está perfectamente organizado e catalogado.
e por iso foi posible facer este proxecto. Este proxecto fixémolo co principal obxectivo de investigar a vida académica de don Ramón Otero Pedrallo, como alumno, claro está. Outros foi pôr en valor os recursos do arquivo do IES Otero Pedrallo, recoñecendo a importancia de preservar e aproveitar estes documentos. A contextualizar a época na que Otero Pedrallo cursou os seus estudos secundarios, xa que non é a mesma na que nos estamos hoxe, e relacionar o historial académico de don Ramón coa súa posterior traxectoria profesional e creativa, coñecendo tamén a comunidade educativa que acompañou. Como fixemos isto? O primeiro foi escoller o tema, e decatámonos que este, dada a importancia da figura de Ramón na nosa cidade e, sobre todo, no noso centro, facíanolo fácil, ainda por riba, con toda a información que tiñamos na nosa man, no propio centro. O seguinte foi realizar unha revisión exhaustiva das tarxetas de catalogación do arquivo, sí, identificando e seleccionando a documentación específica de interese. Despois deso, levamos un minucioso vaciado de toda a documentación pertinente, extraendo información detallada, incluindo revisión de expedientes académicos, actas, rexistros de calificacións e calquera outro documento relevante. Posteriormente, fotografiáronse e fotocopiáronse ditos documentos, e máis adiante digitalizamos todos os de importancia, patelos máis a man e poder gardalos dunha forma que ocupasen menos espacio, o cal sería interesante para o futuro facer con todas as actas e todo das anos anteriores para que sea moito máis accesible. Pero bueno, ahora imos a que nos importa. Para saber un pouco sobre Ramón, temos que ter en conta que ele estuvo neste centro entre 1898 e 1902. Nestes anos, houbo unha reforma educativa centralizadora, homoxeneizadora, que rompeu o monopolio educativo da Igrexa. Isto fíxose gracias ao Plan Vidal de 1845, que é unha reforma do sistema educativo que se inclina decididamente pola ensinanza como dereito estatal. Gracias. Vale. A Lei Moyano tamén é importante, xa que será a base legislativa desde 1857, que ordenou a institución pública a 3 niveles, primaria, secundaria e superior. E, como ben dixo antes o noso compañeiro aquí, esta institución está inaugurada dende 1896, 2 anos antes de que ele entrara. E o edificio no que estades hoxe podedes ver que é o mismo que daquelas, con simples reformas para mantelo intacto. Para facer este traballo, levamos unha fase de vaciado, onde vimos as actas de exames de ingreso, actas de avaliación e certificados de materias, aparte de matrículas de honras e demais. No que máis nos fixamos tamén foi nos seus compañeiros. O máis destacado é Manuel Martínez Risco Macías, non só porque foi catedrático de óptica e acústica na Universidade Complutense de Madrid, chegando incluso a candidato do Premio Nobel de Física, senón tamén porque entre eles se reparten as mellores calificacións. Compartían 15 materias, e na maioría obteñen a mesma calificación. Hai en 2 ocasións nas que Otero supera a Risco en nota, e simplemente unha onde Risco superou a Otero. Tivo outros compañeros destacados, como Ángel Martín Mouriño, Antonio García Novias ou Eugenio López Aidillo. E Otero foi un alumno excelente, mas houbo nalgúnas materias nas que non chegou a máxima calificación. Estas foron francés, doctrina cristiana e perceptiva literaria. Resulta curioso que sexan precisamente estas nas que menos destacou un notable políglota, fervente cristián e futuro patriarca das letras galegas. En estas 3 obtivo un notable que resaltan no seu impoluto expediente. Gracias. Vale. As súas boas calificacións fixeron que en 1901, xunto con Coivillas, puderan compartir unha merenda con Emilia Pardo Bazán, segundo día Fundación Otero Pedrallo na súa publicación O neno, a familia, que fala dos seus primeiros anos de vida. En canto aos docentes, os cargos de vogal e secretario varían segundo o ano e a materia. Nos primeiros anos de estudante, o cargo de presidente osténtano Felipe Mosquera, Salvador Padilla, Eduardo López ou José A. Díaz. En 1900, as notas aparecen asinadas, en xeral, únicamente polo catedrático Moreno López, agás en 2 materias, que aparece o profesor José A. Díaz e don Marcelo Macías. En 1901, asina como catedrático Moreno López,
e, nalgún caso, Salvador Padilla por incompatibilidade legal. En 1902 asina como catedrático de varias das materias Antonio Gaite e tamén aparece Marcelo Macías como catedrático de Historia de la Literatura. Neste arquivo non todo puido ser. Houve algunhas carencias. De todos os documentos atopados sobre o alumno dos diferentes grupos e clases nas que estivo, resultou ilexible un apelido en cosmografía e xeografía, tres nomes completos en física e un apelido en psicoloxía. E un dato que observamos en todas estas actas é que no reconto do alumnado de todos os grupos e clases onde estivo presente don Ramón Otero Pedrallo non se encontran mulleres. Como conclusión deste proxecto, queríamos destacar que Ramón Otero Pedrallo foi un excelente alumno que se convertirá nun excelente profesor e escritor. Destaca a súa boa relación co seu compañeiro de clase e amigo Manuel Risco. E tamén é de salientar a súa boa relación co profesorado, xa nomeado Marcelo Macías, Eduardo Moreno López, a quen nunca esquecerá e de quen dirá ter herdado o seu interese e o seu amor pola xeografía, especialmente galega. E outros tamén, como Salvador Padilla, que foi o catedrático de castelán e latín para el. Non destaca especialmente en ninguna materia, senón que era un home culto interesado en todo tipo de saberes. De todo o feito durante a elaboración deste proxecto, queremos destacar a digitalización dos documentos que poderá servir como base para futuras investigacións. E dentro dos límites que un traballo do alumnado de bacharelato pode ter, queremos destacar o triángulo formado por Marcelo Macías, Manuel Martínez Risco Macías e Otero Pedrallo. Os dous primeiros eran familia, eran tío e sobriño. De todos, é sabido, ademais, que o referente que Marcelo Macías foi para don Ramón e como lle serviu de referente na súa vocación pola xeografía. Este traballo arroxa un pouco de luz a relación, ao menos académica, entre Otero e Martínez Risco Macías, que compartiron aulas, mestres e un brillante expediente académico que derivará na súa magnífica traxectoria. O seu paso polas mesmas aulas puxeron en alíceres tamén o seu compromiso político. Este levaríaos a tomar partido pola democracia e a liberdade e ambos foron víctimas tamén da represión fascista en forma de exilio e de depuración. Este traballo deixa aberta posibles novas vías de investigación e, por último, queremos pôr en manifesto o valor histórico do arquivo do noso centro e que sería moi positiva a digitalización que nomeei ao principio para poder acceder a él de maneira máis fácil. Perfecto, xa non xe teño que coller entonces máis No, xa que isto está. Perdona polo... Nada, non pasa nada. Polo atraco. A ver, Nerea, de todo o que estudiachedes para facer este traballo, se eu che pedira, bueno, como xornalista que son un titular, con que te quedarías precisamente? Que é o que máis te chamou a atención? Bueno, un titular razonado, un titular con entradilla, da figura de don Ramón. Poríalle de título algo como... Que non ten corsete o do titular. Xa sei que ten que caber na caixiña. No, me refírome, é dicir, unha reflexión sobre o que máis te impactou, aquelo con que quedache despois de escribilo, de estudialo, con que te quedache? Quedeime con que foi... A súa capacidade coa súa impronta en... Co seu intelecto. Era un home moi listo, todas as súas notas eran de sobresaínte. Parecíache raro cando vías un notable e creo que de feito non vimos ningún suspenso seu, cousa que é bastante rara. Era un home moi culto, moi listo, aparecía en casi todas as matrículas de honra, en todos os exámenes tiña as mellores notas e resultaba tamén curioso ver a comparación coas notas que tiña con Risco. Ajá. Porque en todas iban seguidos, un por diante doutro nunha, outro por diante doutro na seguinte, sempre levaban as mellores notas e ainda así competían. Non me sorprende que logo chegaran tan lexos os dous. Era un home moi listo dende que era neno. Entón, resultoume impresionante a capacidade que tiña de que todas as asignaturas tiña moi boas notas, gustaballe moito a xeografía, cousa que logo soupo reflexar, soupo ter un impacto na sociedade daquelas e na sociedade da agora. Senón, non o teríamos tan presente. É unha honra estar nun centro que leva o seu nome e teño tan en conta. Mira, que che din ou que che dixeron os teus amigos, os familiares, tal, sobre todo os teus amigos,
xeracionalmente compatibles, cando te puxeches a estudiar a figura de Otero Pedrallo? É dicir que Dixeronche, queres ser influencer de Don Ramón? Non. Non, pero sí que é verdade que non entendían que Don Ramón tivera tanto que contar para acabar facendo un traballo tan bo sobre el. E iso debes un pouco tamén ao descoñecemento. Gracias a isto eu descubrín que Don Ramón tiña moito que contar e simplemente vimos aquí 4 anos da súa vida. Non quero imaginarme se poderamos ter unha película de toda a súa vida. Entón xa é un home que non tes forma de pillarlo. Véselle tan listo, tan confiado, intentouno todo e todo saíulle. Ese home tiña que esforzarse moito, Nerea, eu cando quero estar nervioso, quero estar como a ti, Como estás agora? Máis nerviosa que ao principio? No, mellor, Estás mellor? sí. Estás mellor? Bueno, o objetivo cumplido. Pois moitísimas gracias e tamén, por suposto, este forte aplauso. Sí, señor. Bueno, pois vamos a facer agora un pequeno alto para tomar un cafeliño e volvemos de seguido na segunda e última mesa redonda desta xornada oteriana de Foro La Región. Ata agora.
prensa. No le voy a llamar periodista porque el periodismo es otra cosa, es una profesión que no tiene nada que ver. No todo el que escribe en un periódico es periodista, pero sí hubo en los primeros años del siglo XX, se produce entre los intelectuales, posiblemente de todo el mundo, pero desde luego entre los españoles y los gallegos, un afán por publicar en los periódicos. ¿Y qué les llevaba a eso? Pues supongo que múltiples causas. Por un lado, lo que suponía de dar a conocer su obra. Por otra parte, la novedad de escribir una columna o un artículo pequeño que supone una disciplina de contar mucho en el mínimo espacio posible, ¿no? Y como digo, pues bueno, por ejemplo, si recorréis la vida de la generación de don Ramón y posteriormente, porque, por ejemplo, entre los más actuales, Carlos Casares fue un gran aficionado a escribir en los periódicos, ¿no? Entonces, si pasamos lista, pues vemos que casi todos de esa generación publicaron. Es que es una época que hay muchas revistas literarias, digamos, y luego también que hay mucha prensa, y hay mucha prensa local en cualquier villa, bueno, pueblos no voy a decir, pero sí que hay un gran florecimiento. Hay un libro fantástico, un trabajo de Marcos Valcárcel sobre la prensa en Orense, que abarca finales del 19 y principios del 20, y ahí te pasmas de la cantidad de periódicos y revistas que se publicaban pues en sitios, pues en Xinzo, en Ribadavia, bueno, que entonces supongo que los intelectuales se vieron atraídos por esto. No creo que la cuestión económica fuera un atractivo, porque muchos de ellos no cobraban y los que cobraban más bien poquito. Pero el caso es que están ahí. Y don Ramón destaca, bueno, los orensanos concretamente, es decir, la generación de orensana destaca mucho en ese afán. Y, por suerte para nosotros, quiero decir, para la región, fue en la región donde más publicaron. Esto no quiero que os parezca chauvinista porque yo tengo que ver con la región. Es que las cifras son reales, ¿no? Don Ramón publicó casi 1000 artículos en la región, don Vicente Risco muchísimos, Cuevillas. Quiero decir que tuvimos la suerte en este periódico y en esa época de contar con todos ellos. Don Ramón empieza, el primer artículo que publica en la región es en 1918 y en ese momento publica un artículo empujado por Losada Diéguez que le dice que ya está bien porque don Ramón fue un jovencito que le gustó vivir y pasó la temporada de Madrid, donde él vivía sus experiencias personales y era un buen vividor, que disfrutaba de la vida. Entonces Losada Diéguez le dice un día: mira, nene, ya está bien, ya va siendo hora de que te comprometas y que dejes ese mundo. Entonces, efectivamente, escribe un artículo en la región en el que critica sobre todo a los intelectuales que no se comprometen. Yo creo que ese va a ser el artículo de la región más comprometido, donde don Ramón se compromete más, porque los siguientes ya van a tener otro tono. Luego, en el año 46, empieza a publicar una serie que se llama Los Caminos de Galicia. En ese momento don Ramón está desterrado, bueno, está castigado, no puede dar clase porque lo han castigado, y se viene a vivir el destierro a Trasalba y a la calle de la Paz. Y empieza a publicar esta serie de Los Caminos de Galicia. Y que ahí yo creo que ya marca la trayectoria de casi todos sus artículos que van a venir en los años siguientes, que es contar vivencias de su niñez. Como tiene una memoria prodigiosa,
pues cuenta no solo sus vivencias, sino que cuenta lo que le contaron y escribe sobre personajes locales, unas veces personajes trascendentales y otras veces pues sencillamente el toliño del pueblo o alguien que se destacaba por algo o sencillamente alguien que tenía, de quien había algo que contar. De hecho, escribe tantísimo que él cuenta que Castelao le dijo un día que debía de ser el hombre que más artículos escribió, el gallego que más artículos escribió. Él tenía miedo, de hecho en una entrevista que yo le hice, lamenta que posiblemente gran parte de sus artículos se perdieron, pero yo supongo que se perdieron muchos, pero también es verdad que hay muchos recuperados y últimamente más aún. Y concretamente nosotros en la región hemos recuperado y estamos en ello casi todos los que, o yo diría que todos, vamos, algunos nos escapará posiblemente, pero y eso, entonces yo creo que don Ramón hoy estaría contento de que efectivamente su trabajo no fue inútil. Don Ramón, no le voy a llamar periodismo, pero don Ramón es autor de una crónica preciosa que es muy desconocida, que en el año 50 y tantos, me parece, el alcalde de la ciudad, que era David Ferrer y que había sido alumno de él, le nombra cronista de la ciudad. Y para ello el ayuntamiento le compra un libro con páginas en blanco, grande, y con ¿cómo se llama? Las tapas de cuero. Es un libro muy bonito. Y se lo llevan a don Ramón a su casa, que es donde escribía, porque haceros a la idea, fijaros, bueno, Eduardo tiene mucha gracia cuando alguien visita Trasalba y dice: ¿te imaginas aquí a don Ramón los cientos de miles de artículos de novelas, de no sé cuánto y de no sé qué que escribió, ahí sentado en una camilla, con un frío que te mueres, solo con el brasero, sin luz eléctrica? Bueno, o sea, que es que nos olvidamos de lo que era efectivamente, y sin fotocopiadora, ni como además escribían a mano, ni siquiera había el papel aquel que ponías en la máquina de escribir, que calcabas, o sea, sin copias. Por eso él tenía miedo de que se perdieran sus artículos. Es decir, que había que echar una voluntad tremenda para escribir todo lo que escribió. Bueno, pues entonces se lleva el libro para su casa y lo que tiene que hacer un cronista de la ciudad, que es una figura que hoy está prácticamente en desuso, ya es solo, no sé, por hacer un cariño, pero en aquel momento los cronistas de la ciudad, bueno, pues tenían más peso. Entonces, en ese libro, que don Ramón lo titula, esperad un minuto, bueno, lo titula algo así como Libro Rexistro do vivir xornaleiro da cidade de Ourense. Todo isto escrito a mano. Entonces, ahí aparece un don Ramón francamente, no sé, que despierta cierta ternura. Bueno, hay que tener en cuenta que ya empieza a ser mayorcito. ¿Qué pasa? Muchísimas páginas de este libro, algunas están en blanco y otras, sencillamente, don Ramón se limita a poner choveu, salió o sol. Tiene todo un... Y luego pinta unas florcitas en la parte de arriba. Bueno, como os digo, de vez en cuando, por supuesto, cuenta cuando pasó de Gol por aquí, que venía de Cambados, pero no le da demasiada importancia. Sí toma datos sobre los personajes de su época que se van muriendo, muchos de ellos sus amigos, porque no sé si sabéis que para esta generación la amistad era algo que cultivaban muchísimo. Es decir, podían tener diferencias desde políticas a de cualquier modo, pero ellos seguían siendo amigos, y el caso más interesante que tenemos es el de don Ramón y don Vicente Risco, que nacieron y vivieron en la misma casa en la calle de la Paz y que pasaron
eran amiguísimos, caminaron por Galicia juntos, hicieron un libro precioso, y hay un momento cuando la guerra que don Vicente, pues digamos que cambia un poco de bando político. Casi todos sus contemporáneos lo rechazan de una manera muy fuerte, y don Ramón, hombre, no aplaude lo que hace, pero no deja de quererlo. Y de hecho, cuando don Vicente se pone malito, él va todos los días a verlo. Y yo en la entrevista que yo le hice, le cuento cómo fue qué pasó, qué sintió. Y él dice, sufrimos mucho, pero no dejamos de querernos. Quiero decir que era gente que valoraba muchísimo la amistad. Y creo que me perdí. No, es curioso porque don Ramón es muy, ya os dije que yo no le llamaría periodista, pero sin embargo tiene unas características que son propias de un periodista. Por ejemplo, elige muy bien los títulos de las crónicas. Los títulos en periodismo son muy importantes porque es lo que te hace, ¿no? Y él los elige muy bien, muy breves, pero estupendamente. Son casi todos, que eso es una cualidad que no todo el mundo tiene. Eso ahí te denota que es un buen escritor, pero es que además que entendió lo que es escribir en un periódico. Luego otra cosa que hace muy bien es muy importante cuando tú empiezas una columna o un artículo de opinión, empezar con algo que provoque esto en todo, en la novela y en todo, que provoque al lector a decir, pues mira, qué interesante, voy a seguir. Pues él también hace eso. Sus artículos son unos comienzos muy atractivos que no los dejas, dices, pues mira, voy a seguir, que esto tiene buena pinta. Bueno, quería deciros que esa crónica de la ciudad, que ningún orensano o casi nadie conoce, hay una edición facsímil que hizo Monsardín, pero que está oculta, como suele pasar con los libros que editan las instituciones, pues no se sabe dónde acaban, en un almacén. Bueno, yo recuerdo haber visto un almacén de la primera Xunta lleno de libros. No sé ahora qué pasará, pero hay un problema de distribución. Y esta crónica es una pena, porque es francamente bonita e interesante para la ciudad y para conocer esa faceta humana y minimalista, porque imaginaros que don Ramón, que siempre se ha dicho que era muy barroco, escribiendo y tal y cual, pues es que aí se vuelve, pues eso, hoxe chove, a colleita de mazás vai ser non sei que. Bueno, vamos a lo interesante. Tenemos, ¿quién empieza? Bueno, Patricia, que es la secretaria de la Fundación Otero Pedrayo, y que sabe un montón, porque cuando cogéis los trabajos que hace Patricia en varios libros publicados sobre distintos temas referentes a don Ramón, te das cuenta de que hay ahí un trabajo muy serio y mucho trabajo. Entonces, Patricia, nos vas a hablar de qué? Eu viña vos falar das cartas, de Otero escribindo cartas, pero estou aquí de diante vos, vexo vos, sobre todo, non os que estades en primeira fila, sino os que estades atrás, que sodes estudantes aquí, entón vou vos falar un pouco de aquí primeiro, se vos parece. Pois ahora, cando queras. Bueno, moitas grazas por me convidar, por me esperar, que hai apenas unha hora e media. Eu son profe e estaba facendo un exame en segundo de bacharelato, só desde segundo, de primeiro. Bueno, contovos, vale, dame moitísima alegría estar aquí. É a primeira vez que falo aquí, e a primeira vez que falo de Otero Pedrayo aquí, e prodúceme unha alegría inmensa. É un placer moi grande para min estar aquí e tervos, por suposto, os que estades en primeira fila, moitos xa vos coñezo, pero sobre todo os que estades atrás. Don Ramón foi alumno aquí, neste instituto. Chegou en 1898, tiña 10 anos. Daquela entraban no instituto con 10 anos. E o instituto tiña, creo que máis ou menos 2. Os primeiros alumnos que chegaron aquí a este instituto eran dunha cousa que se chamaba Escuela de Artes e Oficios. E non chegaron os do instituto. O instituto estaba na rúa Lamas Carvajal, no centro. Cando don Ramón chega aquí con 10 anos, el nunca fora a escola.
Era a primeira vez que ia á escola. Intentaran leválo, cando era pequeno, cando tiña 4 ou 5 anos, a unha escola que había na súa rúa, que se chamaba a Escola das Señoritas da Ermida, que era como unha especie de... Era unha escola para chicas, para señoritas, pero admitía tamén párvulos, como unha especie de escola infantil, diríades vos hoxe. Pero espantoulle a idea. Entón puxos a chorar o primeiro día. Casi seguro que aquí tamén houbo quen chorou o primeiro día que o deixaron na escola infantil. E entón os pais decidiron que non, que o neno non ia ir á escola. Educaron-no na casa e chega aquí a facer o que se chamaba o exame de ingreso con 10 anos. Eran moitos nenos, ele estaba moi nervioso, e o examen para poder entrar no instituto consistía en 2 cousas, un ditado e unha división. El dixo que o ditado foi bastante tonto e que a división que alguén lle soplou, que el non sabía dividir por tantas cifras, pero que alguén lle dixo os resultados e el simplemente os copiou. Aquí está don Juan Luis Saco, sentado aí en primeira fila, que foi alumno del e logo foi profesor aquí neste instituto, e don Juan publicou os exames de aquel neno de 10 anos que se examina aquí. E aquí estuda dende os 10 ata os 16, ata o ano máis ou menos o voso ano, porque logo marcha a Compostela a facer o que se chamaba curso de ampliación. Contou 1000 cousas deste instituto, dende como era este lugar onde estamos agora. Eu a primeira vez que vexo que aqueles redondéis que hai ali arriba, vedes, ali faltan unhas figuras e faltan estatuas, e xa faltaban no seu tempo, e entón el ten escrito sobre este instituto. Contou, por exemplo, que aquí foi onde se enterou como se facían os nenos, que el non sabía como se facían os nenos, e provocoulle moita... Bueno, foi unha sensación así un pouco desagradable, como se pelexaba cos compañeiros, e 2 profesores, Marcelo Macías, o de retórica, vos diríades o de literatura, que lle gustou moitísimo, e Moreno López, que era o de xeografía e historia. Foi sempre moi bon estudante, e no ano 1901, cando tiña 13 anos, elixírono, aquí supoño que serían os profesores daquela, a él e a Florentino López Cuevillas, como alumnos aplicados, pois elixíronos para que fosen merendar con Emilia Pardo Bazán, que era unha escritora moi coñecida en España e en Galicia, e que viñera a Ourense para unhas festas, e entón escolleron aqueles 2 nenos, predecesores vosos, nos patios, nas aulas. Un día tedesme que levar de paseo polo instituto, Olga Débemo, porque el fala, eu sei que a aula de agricultura estaba ao lado da biblioteca, e sei que a biblioteca tiña que andar por ali, e o seu despacho estaba por ali, pero eu nunca fun por ali. Entón, bueno, e con 10 anos, pouco antes de entrar aquí no instituto, escribe a que na Fundación Otero Pedrallo consideramos que é a primeira carta de Otero Pedrallo, e unha carta que a súa nai lle escribe ao seu pai, e entón o neno, ao final da carta, pon unhas palabras, non? E entón dille que foi a misa, que comulgou, que está feito un santito e que traballa moito e obedece a súa nai, non? A partir de aí, dicíavos antes Maribel que Otero Pedrallo foi un home que escribiu moitísimo. Todo o que vos poidades imaginar, pois non sei, poesía, narrativa, teatro, un guión dunha película, unha zarzuela, miles e miles de artigos e, por suposto, miles e miles de cartas. Eu empecé hai moitos anos a ler cartas e dame un pouco de... O sea, é un pouco impúdico, non? Porque é como se puidese acceder aos vosos teléfonos móviles e lese os vosos WhatsApps, non? Claro, vou aprender moitas cousas de vos. Eu aprendo moitas cousas de Otero Pedrallo cando leo as súas cartas, pero leo algo que non está destinado a min, nin tampouco a vos, porque non solamente o leo, sino que vou e o publico. Está nos libros, non? Pero son documentos moi importantes para entender que o que pasou, como pasou, cal é a nosa historia, de onde vimos, que traballo fixeron estes homes. Agora mesmo hai publicados moitos epistolarios. Hai un sitio en Vigo que se chama Fundación Penzol que conserva aproximadamente 8.400 cartas de a Otero Pedrallo, non de Otero Pedrallo, sino a Otero Pedrallo. El dicía que, bueno, procuraba non escribir máis de 20, 25 cartas ao día,
Imaginade, foi un señor que viviu 88 anos, multiplicade 88 por 365 por 25 cartas, imaginade cantas cartas debeu escribir. Hai cartas en moitísimos lugares, eu sei que hai xente aquí sentada en primeira fila que ten cartas de Otero Pedrallo porque recibiron os seus familiares e nesas cartas proporciona moitísima información. Dicíavos, Maribel, que eu empecé a ler cartas e a publicalas e a anotalas. As primeiras que fixen foron 1400 cartas que lle escribe el a súa nai. Entón, vos imaginade que alguén se preocupase de anotar os vosos whatsapps e o que vos contesta a vosa nai, non? E entón, son os anos cando el marcha á universidade, a Madrid, entón vaille contando a ela de todo, dende o que come, como son os seus profesores, que asignaturas lle gustan e cales non, tamén lle minte, dille, dame 5 duros, mándame 5 duros que teño que comprar un libro e é moi caro, e hoxe sabemos que o mellor non comprou aquel libro, sino que iba ao café ou andaba por aí cos amigos. Entón, con esa súa nai ten así como moitas cartas, con moita confianza, con moita... E vaille contando e falalle como falamos na casa, como falades na casa, sin ningún tipo de censura. Vos a vosa nai ou decideslle, este profesor me cae ben, este non me cae ben, este dá ben as clases, este non as dá. Pois esa é a información que nos proporcionan esas cartas. Despois publiquei unhas cartas dun amigo que tiña aquí, que vivía aí na rúa de San Cosme de San Damián. O mellor os que vivides, vivía aí ou vivía aí, non sei para onde está. Os que ides cara ao centro, os que ides cara a Praza Maior, que se chamaba Primitivo Rodríguez Sanjurjo. E é un home que ides estudar o ano que ven, porque é unha das plumas visibles en unha revista que se fixo aquí en Ourense en 1918 que se chama La Centuria. Entón, La Centuria é o que se chama unha revista neosófica de saberes novos. E este Primitivo Rodríguez Sanjurjo era un tipo así moi peculiar. Sabía moitas cousas e moitas cousas rarísimas. Tiñan un despacho e tiña pintada unha figura, unha xiva, sabes, a deusa esta dos moitos brazos. Pois esa. E este señor, na revista La Centuria, fai horóscopos. Entón fai o horóscopo, por exemplo, de Afonso XIII, e o coloca ali, fai uns debuxos así moi bonitos, e dille, e fixadevos, conservamos unha carta que está en Vigo, donde Otero Pedrallo, que xa se botou novia, pídelle a Primitivo Rodríguez Sanjurjo que lle faga o horóscopo da súa noiva, a ver se lles vai ir ben xuntos, non? E Primitivo Rodríguez Sanjurjo dille, ni de broma, non te xuntes con esa porque vai vos ir fatal, non? E aínda que non di quen é ela, parece que cadran as cousas con que foi a súa muller, que se chamaba Josefina Bustamante Muñoz, que era cántabra, e que casaran en 1923, e fixadevos se lles foi ben, que estiveron xuntos ata que ela morreu en 1975, botaron xuntos máis de 40 e pico anos. Pois moitas destas cousas vámolas reconstruindo a través das cartas. Non vos quero aburrir así moito, logo si tal preguntades, pero están publicadas tamén cartas con Castelao, con Cunqueiro, con Fernández del Riego, con Carballo Calero, con Benchosei, con Fraguas, con Antón Fraguas, e se algún día tedes vontade de investigar, simplemente tedes que ir á Fundación Penzol e dicir, quixera ver as cartas que hai con este señor, non? Pois casi os que estades en primeira fila, eu casi que podría dicir, co teu avó se escribiu, co teu pai contigo se escribiu, contigo, casi, sí, non? Coa familia, sí, o sea, todo o mundo, non? É probable que vos tamén teñades algún tipo de vínculo con el. E xa para non alongarme, no ano 2017, nunha especie de congreso que facemos, na Fundación Otero Pedrallo, que se chama o Abril Oteriano, eu fixen con unha compañeira un exercicio que me pareceu moi bonito, que foi que entre 1938 e 1944 Otero Pedrallo escríbelle a un señor que se chamaba Filgueira Valverde, que chegou a ser alcalde de Pontevedra, escríbelle 5 cartas
agarrádevos en latín. Non solamente escribía en galego e en castelán, non? Sino que tamén escribía en francés e un pouco en alemán, en latín. E esas cartas son moi curiosas porque el vai estudar latín, algún de vos? Non. Xa non estuda en latín. Bueno, pois usa o latín para que os censores, que eran un órgano oficial que podía abrir as cartas e ler o que estaban escribindo as persoas, e se o que estaba ali escrito non era legal, podían ter problemas legais ou non lle gustaban o réxime, pois Otero usa o latín para que o censor non comprenda o que está dicindo. Entón utiliza a cultura para superar as dificultades, que foi un pouco o que pasou. Dicíavos Maribel Outeiriño que en 1937 primeiro foi alumno, pero logo foi profesor aquí. E en 1937, en verán, chega unha carta aquí, supoño que tivo que chegar aquí ao instituto, onde o goberno franquista di que hai un catedrático de xeografía, un profesor de xeografía deste instituto, e a carta di que non pode volver a dar clase. Entón, el estivo 11 anos sin cobrar, refuxiado na súa casa da aldea, escribindo cousas que sabía que non podía publicar. Entón, isto está nas cartas en latín. El dille a Filgueira Valverde: estou na casa na aldea, estou aquí tranquilo, escribo, sei que non o vou poder publicar, pero non vou renunciar ás miñas ideas. E tamén lle escribe, en 1944, unha carta onde lle di: acabouse o Seminario de Estudos Galegos, agora creedes crear outra cousa que se chama o Instituto de Estudos Padre Sarmiento, pero eu non quero formar parte diso. Eu son, digamos, dunha institución que defendeu a lingua, non? E o Instituto de Padre Sarmiento, a súa lingua era o castelán. Teño moito medo de vos aburrir, así que calo, e logo, se queredes, preguntades. Sí. Unha pregunta. Bueno, espera. Unha fácil, Maribel? Yo me pregunto, ¿qué van a hacer los historiadores futuros que no van a contar con esa fuente de información tan acojonante que son la correspondencia? Porque non creo que recurran a los WhatsApps. Bueno, pero eu creo que a xente nova, e vos corrixídeme que eu, aínda que son profe, non me entero de nada, eu creo que se comunican de outra forma, non? Porque eles recurren moito ás fotografías, aos vídeos, aínda que non escriben cartas, sí que escriben moito WhatsApp. Eu creo que, en realidade, eles comunícanse. Tenemos que buscar a forma de poder entrar e recuperar as vosas conversas. Digo eu, non? Os correos, esas cousas, non sei. Un pouco optimista. Sí. Bueno, pues Eduardo, gracias, Patricia. Eduardo es el presidente de la Fundación Otero Pedrayo y es muchas cosas más. Tiene un trabajo que la verdad se dedica a recorrer el mundo reuniéndose con profesores de universidad y valorando lo que es el trabajo de... ¿Lo explico bien? Más o menos. Perfecto. Y esto hace que vaya por todo el mundo y que sepa un montón de cómo funciona el profesorado, el nivel de las universidades, cómo va cambiando la enseñanza, todo esto. Bueno, pero aparte de eso, Eduardo tiene la suerte de que naciste, ¿verdad? Nació y tiene una casa en Trasalba y conoció a don Ramón de pequeñito, que supongo que le contarás luego tus... Bueno. Y aparte de eso, pues desde que es presidente, pues la verdad, tenemos a don Ramón hasta en la sopa, porque no para de organizar cosas y la verdad es que está haciendo una labor de divulgación francamente importante. Pues ala, antes de irte a Budapest, porque se va a Budapest, cuéntanos. Bueno, pues moitas grazas, ¿no?, por esta presentación cariñosa, ¿no?, como se demostra, ¿no?, da fada celta, como lle chamou don Ramón Otero Pedrayo, e así a designamos como premio Trasalba con esas palabras de don Ramón Otero Pedrayo, a fada celta, ¿no? Moitísimas grazas. Deixoume en bandexa, Patricia, este coñecemento da cultura clásica, sobre todo do latín de don Ramón Otero Pedrayo, porque evidentemente, como dixo
hecho, elas son catedrático de latín da universidade, e vou a falar precisamente dese aspecto menos coñecido de don Ramón Otero Pedrallo, non? Don Ramón Otero Pedrallo cultivou todos os xéneros literarios sabidos e por haber, non? Por certo, dígolle para os alumnos que non hai ningún xénero literario inventado pola sociedade moderna ni medieval. Todos os xéneros literarios son gregos e latíns, é dicir, do século IV antes de Cristo, desde Aristóteles, que é o que escribiu a primeira preceptiva literaria, ata Cicerón, que é o que me vou a referir logo dispois xa, todos os xéneros literarios foron creados no mundo antigo. E se non se coñece esta cultura clásica, creen que ao mellor estamos inventando algo, pero todo, cando se dice Otero Pedrallo foi novelista, foi narrador, foi ensayista, escribiu de teatro, todo eso, de poesía, todo eso é cultura clásica. Eso revela que no século IV, cando escribe Aristóteles, ou no século I antes de Cristo, cando escribe Cicerón, esas mentes eran privilexiadas, porque ainda non as superamos desde entonces. Cando falamos de poesía e a dividimos en poesía épica, poesía elegíaca, poesía lírica, é porque a crearon os latíns e lle deron ese nome. Alguén superou hoxe a Homero na poesía épica ou a Virxilio na poesía épica? Non. Nós superamos moitísimos antigos no que é fundamentalmente a aplicación á tecnoloxía, pero o que é na creación artística, na creación literaria, en absoluto. Non hai ningún autor que se poda comparar en ningún xénero literario a calquera do mundo antigo. Eu vou a fixarme non nese Otero Pedrallo, ensayista, narrador, autor de poesía, autor de teatro, senón Otero Pedrallo orador, porque tuve o privilexio, algúns dos que están aquí tamén, de escoitar falar a don Ramón Otero Pedrallo. E a min asómbrame a capacidade literaria e a capacidade oratoria, sobre todo, de don Ramón Otero Pedrallo. E quería comparalo con Cicerón, por eso lle chamo a don Ramón Otero Pedrallo o orador ciceroniano. Todas as reglas que hai de oratoria están establecidas no mundo clásico, e don Ramón coñecías perfectamente. A primeira condición para poder ser orador non é falar. Hai dúas condicións previas. O que dicen os latinos, omnia rerum est scientia. É dicir, un orador ten que ter a ciencia de todas as materias. Ten que saber de historia, de xeografía, de poesía, do mundo actual, da cultura, de todo, se quere ser un bo orador. A primeira condición, omnia rerum est scientia. Don Ramón está dito por todos, de todo o que se va escrito, e se di constantemente, don Ramón sabía de todo. De feito, don Ramón escribiu de todo. A primeira condición é omnia rerum est scientia. Don Ramón tiña, non? A segunda condición, que está definida sobre todo por Cicerón, estamos falando do século I antes de Cristo, o orador ten que ser un vir bonus, moi importante nesto, vir bonus dicendi peritus, que a primeira definición era simplemente vir dicendi peritus, é dicir, un home experto perito en falar, pero Cicerón engadiulle vir bonus dicendi peritus. Se require, ademais de ser perito en falar, se require que sea bonus. É dicir, esa bondad, ese interior de cada un é unha condición indispensable para poder logo ser orador. Estamos só falando das cualidades morales que debe ter un orador. Porque hai outro dito de Horacio moi significativo dentro da cultura clásica que a mí sempre me impresionou, que era si vis flere primum dolendum est tibi. É dicir, se ti queres que eu chore, primeiro teño que ver que o sintes ti. Isto é moi importante. O sea, transmitir, tú non podes transmitir algo que non sintes. Eso está nos principios da oratoria, está nos principios da retórica, está neste principio horaciano, da ars poética de Horacio. É dicir, si vis flere primum dolendum est tibi. Queres convencerme a min, queres que eu chore, primeiro teño que ver que tú estás chorando por eso. Entón, estas son condicións indispensables para poder pensar en ter un orador. E a partir de aí xa podemos falar de instrumentos. E os instrumentos son as reglas retóricas, as reglas todas da retórica, que están perfectamente establecidas, non? E que don Ramón dominaba como ninguén.
perfectamente, porque a min asombrábame, cando falaba con él lembraba quen era o autor do libro de latín que estudiou no bacharelato. A min asombraba quen era o autor del libro de grego, que non o tiña, pero que lo tiña, que lembraba e acordábase de quen era o autor do libro que estudara en latín, e que ele facía por súa conta moito máis do que lle podían exixir nos estudios e do que poden contar as notas que antes falábamos aquí, non? Entón chega un momento de dicir, se ti tes estas condicións, se tú eres un vir bonus, se tú eres un omnia rerum scientia, entonces podes empezar a pensar en facerte un orador, non? Pero vamos a ver as reglas para poder ser un orador. As reglas para ser un orador, primeiro, hai que ter, o que se dicía, a inventio. A primeira condición era a inventio. Tú tens que ter capacidade para encontrar os temas e saber cal é o contido do que vas a expoñer. Se non dominas ben o contido, non vas a poder ser logo un bo orador. Primeiro é, por lo tanto, a inventio, que era encontrar os argumentos. Daí a importancia de omnia rerum scientia, de poder dominar. A segunda é a dispositio, non? A linguaxe literal. Eu non podo dicir todo nun bloque. A linguaxe, dicimos en lingüística, a linguaxe é literal. Unha idea ten que ir detrás da outra. E saber cal ten que ir a primeira e a segunda. A veces oímos falar a xente e dice, que toto un revoluto, non fun capaz de enterarme do que dixo este home. E pode saber moi ben. Pode ter un conhecimento, pero non sabe logo expoñelo. Eso é a dispositio, a inventio, a dispositio, para ir expoñendo ordenadamente as ideas, non? Como facía, como vamos a ver que don Ramón cumplía todos estos requisitos, non? Logo, hai que falar tamén ao final, é a pronunciatio. E aí na pronunciatio é onde entran logo as reglas, as reglas retóricas para saber como se han de utilizar. Vou coller aquí un exemplo de don Ramón tomado de un dos seus discursos no Parlamento español, na época da República, de unha figura que se chama praeteritio. E que a veces un a mellor utiliza praeteritio sin saber que está utilizando a praeteritio, non? Pasalle como a Monsieur de Molière, non? Que falaba francés sin saber que estaba falando francés, non? Importante. Entón, hai un discurso del no Parlamento e seguramente agora cando sin definir eu praeteritio, porque non vou dicir o que é, pero seguramente que cando lea isto de don Ramón, pois van a dicir, pois é verdade, xa sei o que quere dicir, logo defino. Dice don Ramón, desde luego, non vou a tratar, un dos discursos do ano 1933, no Parlamento da República, desde luego non vou a tratar de problema económico ni de problemas sociales. Mucho habría que hablar refiriéndose a Galicia porque, señores diputados, aquella tierra que trabaja, que sabe aguardar con paciencia, que tiene un espíritu de justicia y de responsabilidad ejemplar dentro del ámbito de las tierras españolas, se halla tan maltratada que si imparcialmente, objetivamente, conversáis con cualquiera que conozca aquella situación, voy a decirlo con palabras crudas pero verdaderas, os dirá que el Estado español explota a Galicia y la explota porque su enorme esfuerzo de trabajo, su capacidad contributiva, siempre en aumento, no son compensadas por parte del Estado. Pero no voy a hablar de puertos abandonados en una costa que proporciona a los marinos quizá más heroicos del Atlántico. No voy a hablar de una política económica nula que hace que los productos del agro gallego sigue así. Esto chámase unha praeteritio que el domina moi ben. Que consiste a praeteritio? En facer que se está falando de algo do que non se está falando. O tema que el vai non anunciar a continuación. Pero é como cando un lle dice a outro, non vou a dicir que tú eres unha mala persoa, non que tú a naia non tal. Non, eso non o vou a dicir. O que vou a dicir é que tal. Eso chamase unha praeteritio, en que se finxe pasar por alto algo que se está dicindo. El non vai a falar neso, porque non era o tema que iba a ter neste discurso, que logo se desenvolve. Pero anuncia unha serie de temas, como dicir, aí quedan, eu eso non o dixen, eso pasou por alto. Domina, por lo tanto, perfectamente este principio retórico de a praeteritio, non? Ben, don Ramón
cumple logo a pronunciatio. Aí a mí sí que me asoma, eso hai que ter condicións. E como eu non teño condicións para xogar o baloncesto, non? Pois no mundo da literatura, no mundo da retórica, hai que ter unhas condicións como tiña don Ramón para poder poner. Primeiro, porque unha das exixencias da retórica é a memoria. E unha das condicións da retórica e dos principios era a memoria. Por qué? Porque naquel momento non hai folletiñas para ir anotando o que se vai a falar, o que se vai dicir, e, por lo tanto, tens que tener unha condición, que é a memoria. É a primeira condición para poder ser o orador, non? Segundo, don Ramón tiña a prodiciosa, non? Todos os que o tiveron a oportunidade de coñecelo, de falar con él, pois era unha cousa asombrosa, non? Como dicía eu antes, acordábase hasta dos libros que estudara en primeiro, en segundo, era cousa... Logo, hai que ter un dominio totalmente de todo este tipo das figuras retóricas, é dicir, que se require todo eso. Logo, outra condición moi importante no orador era o xesto e a presencia. Don Ramón naceu para o orador. É dicir, a prestancia de don Ramón, o que vemos normalmente nas fotos, pois é unha persoa que chama a atención ca súa presencia, con eses brazos sempre abertos. Por lo tanto, reunía tamén esa condición para ser un gran orador. Acaba agora de poñer aí aberto ao público o Consello da Cultura Galega as 5 conferencias que don Ramón diu en Bos Aires. Era un torrente de voz don Ramón. Don Ramón non acababa nunca a frase. Pasa yo mesmo que lle pasa aquí. Non terminei de ler o primeiro párrafo. Hasta aí non había ningún punto. Por eso digo para os estudantes, é moi difícil ler a don Ramón, porque non están acostumbrados, sobre todo as novas xeracións, a ler unha páxina inteira sin un punto. É moi difícil, por lo tanto. A linguaxe, por outra parte, dele é unha linguaxe moi barroca, complicada. Aquí Patricia se encargou que este ano iba a facer algunha unidade didáctica para facer chegar máis facilmente a don Ramón os estudantes, porque senón é complicado. Pero a pronunciatio, que era o que se dicía na retórica latina de don Ramón Otero Pedraio, é de sobresaliente cun laude. É dicir, os que tivemos a oportunidade de escoitar ese torrente de voz, eu recollín aquí un fragmentiño que logo se quere poñer deste discurso, dun dos discursos en Bos Aires, porque don Ramón enlaza unha frase na outra, unha frase na outra, unha frase na outra, e non para, non? Todos tivemos ocasión, ou temos agora ocasión, porque que calquera acceda agora a Consello da Cultura Galega, porque aí hai 5 das conferencias de alá moi fáciles de acceder, aparte de que a maior parte están tamén recollidas en cassette, xa daquela época, e agora tamén en CDs, non? Ben, o que quería con isto era destacar, porque eu traía aquí escrita unha serie de cousas que quedan para outra ocasión, pero destacar este aspecto de don Ramón, que todos os xéneros literarios están estudados, analizados, pois si articulista, si epistológrafo, si ensayista, como vimos hoxe, si catedrático de xeografía, cos seus traballos de xeografía, pero quizá iso da oratoria de don Ramón é un aspecto menos coñecido para min é, sen dúbida, o máis destacado de don Ramón Otero Pedraio. Eu creo que diu, igual que escribiu miles de cartas, debeu dar miles de conferencias que non temos evidentemente recollidas, pero que aunque estean recollidas e podamos ler o texto, non é o mesmo que escoitalo a él, como tivemos a oportunidade de oílos, algúns dos que estamos de oílo, algúns dos que estamos aquí presentes. Bueno, vai a isto como primeira introducción para logo o que queiramos comentar deste don Ramón, orador ciceroniano. De acordo? Gracias. Non está previsto, pero se algún estudiante quere hacer unha pregunta, no. Bueno. Pues entonces va a cerrar el acto el presidente del Parlamento gallego, que como sabéis es un orensano ilustre. Y yo, Miguel, te voy a retar a que nos cuentes esa historia que sabes de Eugenio Montes y... ¿No? ¿No quieres?
Fala desde ali, non? Sí. Vale. Como é habitual en ti. Bueno, sí, pero é que... Bueno, bons días a todos, saúdo aos ponentes e saúdo tamén as autoridades e sobre todo aos rapaces que están hoxe aquí escoitando algo tan interesante. Bueno, o primeiro que me sorprendeu agora foi cando Eduardo fala de don Eduardo Blanco Amor, orador, de Otero Pedrallo, orador. Claro, ilo resume desde a súa perspectiva, que ten un coñecemento profundo sobre o que é esta cuestión, pero nós, os que estamos dedicados a isto da política, que mellor non lo resumiu foi don Gerardo Fernández Albor, que nos dixo, un consello que nos deu, se tendes que falar en público, díxonos, póndevos de pé, para que vos vexan, falade alto, para que vos escoiten, e falade pouco, para que vos aplaudan. Entón, isto resume tamén un pouco o tema da oratoria. Escoitándote a ti, Eduardo, decías que el tuvo unha intervención no Parlamento no que para ir ao tema non deu aí moitas voltas. Bueno, eu creo que don Ramón era un home moi intelixente e o que estaba facendo nese momento era escapando do presidente da Cámara para que non lle chamara a cuestión. Porque tú sabes que hai ese mecanismo que cando tú empezas a falar aí dunha cousa que non ten que ver supuestamente co tema, o presidente pode che dicir, oiga, vaya a cuestión. Eso de por sí xa é complicado porque, entre outras cousas, rompe o discurso que tú traías, non? Entón, Sil, e aí acábalo de ler perfectamente, o que estaba, por dicir uxe nunha palabra que resumira, don Ramón aí estaba falando da mala financiación que ten Galicia, estruxada sempre, e que, desde logo, nunca compensaba o esforzo de Galicia por, digamos, o papá Estado. En definitiva, é o que estaba aí explicando don Ramón. Eu tamén quería comentar, foi unha satisfacción e un orgullo o poder aprobar no Parlamento por unanimidade, asunto este que non é fácil, todos os grupos nos puxemos de acordo para declarar ano oteriano. Aquí hai unha persoa que ten moito que ver, que foi Valentín, que empuxou. Tamén teño que decir que os de Ourense, nese sentido, tamén empuxamos ali no Parlamento, e eu agradezo desde aquí a disponibilidade e a predisposición para chegar a un acordo de todos os grupos. Bueno, esta xornada, pois eu estou moi contento de estar aquí nesta xornada, porque aprendín moitas cousas. Como aprendín o outro día, Patricia, na xornada que fixestes no Parlamento, estabas tú tamén, Maribel, de a gran relación que tiñan don Ramón e Carballo Calero. Saliron cousas moi novedosas nesa reunión, absolutamente descoñecidas, e que, bueno, que considero que son interesantes e que teríades que ver como se lanza todo eso, porque ali falouse de asuntos de moita seriedade. Eu xe aquí tamén. Se descubriu algo, o fixo a alumna, que non a vexo ahora que interviu aquí, que fixo un traballo sobre Otero Pedrallo, que foi premiado, e contounos o currículum de Otero Pedrallo como estudiante aquí. Que é un estudiante magnífico, tiña unhas notas maravillosas, matrículas de honor en todas, pero que na doutrina cristiana notable. Isto chocou un pouco, porque don Ramón hai que encuadralo dentro deses galeguistas humanistas cristianos e, ademais, profundos, como eran Castelao, como era Losada Diéguez e como era o mismo Alexandro Bóveda. Por iso que isto sorprendeu, precisamente algo do que don Ramón tiña como unha vivencia personal e que se dedicaba a elo profundamente, que, digamos, a nota máis baixa de todo o seu expediente
fora precisamente na doutrina cristiana. Algo que xe aprendín, como aprendín tamén un día na Insua dos poetas, que ben interpretan os rapaces novos a veces as lecturas. Hai un libro sobre Castelao, escrito por o profesor Baltar, que falaba do Castelao médico humanista, que deso falouse moi pouco. E el describía que Castelao quedouse cego, e por eso deixou de exercer a medicina, por unha retinopatía. Pero unha alumna na Insua dos Poetas dixo unha retinopatía consecuencia de unha enfermedade venérea. Sí, eso é certo. Non, esa teoría escribe o profesor Baltar. E o profesor Baltar describe como luética. Por eso a mí me sorprendeu como profundizou esta alumna, tuvo que ir buscar o que significa luética. Porque eso é un término puramente médico. E o profesor Baltar depois o describe como excesos de la juventud. Bueno, está no libro. E a mí me sorprendeu que unha alumna fixera esa afirmación. Por eso digo que nestas xornadas sempre aprendes. Eu teño unha anécdota personal que define moi ben o que era don Ramón Otero Pedrallo, que foi no momento en que había que decidir si na miña casa, porque eran os tempos en que se decidía así, se eu tiña que estudiar farmacia ou tiña que estudiar medicina. Miña nai sosteñía que eu tiña que estudiar farmacia porque meu pai era farmacéutico e meu pai sosteñía que eu tiña que estudiar medicina porque a farmacia non podería seguir sendo como era, que en algún momento tería que cambiar porque o Estado non podería seguir soportando eso. Levoume unha tarde a Trasalba a consultar con don Ramón, foi a primeira vez que o vi, era o ano 72, e quedeime absolutamente impresionado da súa figura, dese home que era corpulento, e sobre todo o que máis impresionado me quedei agora, co paso do tempo, é como nos tomou o pelo a meu pai e a min, porque o que lle dixo é, pero vamos a ver, Fonsito, o rapaz que ten que estudiar é que estudie o que queira. O máis importante é que aprenda a tocar a gaita como o tío Faustino. Tío Faustino era meu tío avó, que era un músico, Faustino Santalices. Bueno, esta é unha anécdota que... E ao final, pois para que sepades, fixen medicina, pero non exercín, e tuve que me matricular de farmacia porque me obligou miña nai, por se lle pasaba algo a meu pai, poder continuar coa farmacia. Pero a farmacia non o terminei, quedame 7 ou 8 asignaturas. Aprendiches a tocar a gaita? A gaita? Non, é unha cousa que teño pendiente, pero ainda estou a tempo, Bueno, vamos a ver. Bueno, e o máis importante, quería ahora destacar isto. Don Ramón é unha figura clave no impulso do Estatuto de Autonomía de Galicia. Isto non o podemos esquecer. Isto foi no ano 1936, bueno, foi antes, ele empurrou duramente para que Galicia tuvera un estatuto. Gracias a ese empurre, como secuencia da Guerra Civil, eso parouse, pero posteriormente o feito de haber iniciado ese proceso permitiunos que nós pudéramos acceder xa no ano 81 a un estatuto de autonomía, que é o que temos hoxe vixente e que nos permitiu, entre outras cousas, pois, acceder ao autogoberno e acceder a unha serie de transferencias. Pero non nos esquezamos, don Ramón está entre os homes grandes que purrou polo estatuto, como fixo tamén a xeración nos, e que por ese motivo nos, no Parlamento, lle concedemos a xeración nos a medalla do Parlamento que recolleu as fundacións, que eran da xeración nos, que se recolleu ali no Parlamento, recolleu o presidente. Moi agradecido por esta xornada, por esta iniciativa, e por ilustrarnos, porque cada vez que salimos a unha xornada destas, pois un vai máis documentado, e iso é moi interesante. E moitas gracias a todos.
Bueno, moitas gracias. Non sei se Maribel quería facer algún comentario máis. No, gracias, no. Bueno, pois aquí remata este Foro da Región. A verdade é que, bueno, decía ao principio que a personalidade de Ramón Otero Pedrallo era absolutamente inabarcable como para pretenciosamente levala a cabo nestas escasas 2 horas, pero bueno, polo menos si tuvemos oportunidade a través de pequenos especializados perfis pois ter un coñecemento moito máis fructífero do que foi a figura de Ramón Otero Pedrallo. Por lo tanto, misión cumplida por parte de Foro da Región, misión cumplida tamén por parte dos medios de la región. Darlles a todos vostedes moitísimas gracias por hacernos compañía un día como de hoxe. Lembrar que toda a información vai a estar recollida no papel, mañá en edición papel e hoxe, agora mesmo online a través de laregión.es. E nada, vémonos nunha próxima ocasión, por suposto, gracias aos ponentes, gracias aos invitados e, sobre todo, tamén, como se foi dicindo ao longo da mañá moitas veces, gracias a esta sabia nova, gracias a estes rapaces e até a próxima. Moitas gracias.